Para Comisións Obreiras e o Comité de Empresa de Oficinas Centrais de Ence, o secretario de Estado de Medio Ambiente xa non é un interlocutor válido. Sindicato e traballadores presentaron un escrito no Ministerio pedindo a recusación de Hugo Morán na mesa de diálogo sobre o futuro da pasteira. Podría ser que Hugo Morán esté tratando de impulsar un traslado que la empresa ya ha dicho que no es posible, con el objetivo final de cerrar ENCE Pontevedra y que se produzca la ampliación de la fábrica de Navia, lo cual crearía un perjuicio para Galicia y un beneficio para Asturias. No podemos olvidar que Hugo Morán es de origen asturiano. Reclaman tamén que sexa a ministra para a Transición Ecolóxica, Teresa Ribera, quen participe directamente nas negociacións. Ademais, piden ao Goberno que solicite un informe ao Consello de Estado sobre a posible adscripción dos terreos de Ence ao Porto de Marín. No nos sirven otros tipos de informe que se escriben al dictado de los intereses del Gobierno. Cedeira e Pedrosa non ocultaron o seu enfado ante o feito de que o Goberno central deseña xa un calendario pro desmantelamento de Ence en Lourizán. Recordan que non hai sentenza firme e que hai 14 recursos de casación no Tribunal Supremo. Que ninguna de las sentencias es firme, sino que puede ser revocada por el Tribunal Supremo y, por tanto, es de una auténtica irresponsabilidad política insuperable que se esté planteando ya un calendario de desmantelamiento de las instalaciones de la fábrica de Pontevedra. Consideramos que eso constituye unha auténtica aberración. Como é posible que desde unha administración se esté promovendo esa campaña de intoxicación cando a sentencia non é firme? Sobre a terceira sentenza que anula a prórroga a Ence no 2016, recordan que o prazo de presentación de recursos no Tribunal Supremo pecha o 1 de decembro. Ademais, insisten en que hai argumentos para que finalmente se revoquen as sentenzas da Audiencia Nacional. Nós entendemos que hai materia suficiente para que nos recursos de casacións que están presentados para que haxa unha sentencia do Tribunal Supremo que revoque a sentencia da Audiencia Nacional. E en eso están fundamentalmente as nosas expectativas. Hoxe anunciaron tamén que manterán as mobilizacións, pero en solitario, e que acusan ao comité de fábrica de apoiar o traslado da factoría.